Muito boa tarde, estamos na Exlabes em Sora, empresa que acabou de anunciar um plano para 4 anos. São 40 milhões, ou seja, quase está a 10 milhões por ano, mas para criar mais de 300 postos de trabalho. Ramón Velázquez é o gerente da empresa. Ramón, buenas tardes. Eu vou falar um pouco portuñol. Obrigado, Entonces, é máis fácil para mí tamén. Sí. ¿Qué te motivó, que motivó la empresa para hacer este investimento en Sora? Bueno, desde que estamos aquí, como decía antes, desde o 2022, a Administración Portuguesa colaborou con nós, atopamos un ambiente fácil para traballar, atopamos tamén pois, unha administración que quere, que axuda as empresas a instalarse e a medrar. Por tanto, para nós era fácil. Tiñamos claro que Portugal e sobre en especial pois, era o sitio onde podíamos invertir diñeiro. ¿Cómo va a ser este investimento en estes 4 años? Bueno, vamos a empezar pois, cos movimentos de obras, ca habilitación das parcelas para poder construir. Aquí é onde necesitamos, como decíamos antes, a axuda de tanto do presidente da Cámara e da súa equipa, como todas as autoridades superiores, para poder axilizar toda esa documentación. A partir de aí empezaremos xa cas obras civis, é dicir, as naves, todo o espacio necesario para montar as instalacións, e en canto eso este feito empezaremos a traer xa as máquinas. Pretendemos que eso sexa non máis alá de 4 anos. Como decía antes, será un plan escalonado e non será que empezaremos cas 3 máquinas e a la caixen ao mesmo momento. Iremos empezando pois con máquinas e a partir de aí pois chegará ao la caixen e terminaremos toda a inversión. Este investimento irá permitir en este espacio hacer más perfis de aluminio y también llegar a otros mercados. Sí, así é, dicir, sobre todo este investimento vai nos atraer dous tipos de cousas. Unha, capacidade productiva, por suposto, e aparte de eso que vamos a incrementar a cualidade dos nosos produtos, ou vamos a poder facer produtos para mercados para os cales antes non éramos capaces. É dicir, dimensionalmente, sobre todo, vamos a facer perfiles moito máis grandes e moito máis pesados que nos permitirán chegar á industria. Este investimento de 40 millones tiene repercusión porque más 300 puestos de trabajo, mejoría de este espacio, teniendo en cuenta los problemas ambientales. Sí, claro, é dicir, desde Eslavesa creemos, por suposto, na sustentabilidade, na transición climática. Por tanto, sempre vamos a apostar por unha empresa o máis verde posible. Esa é unha das apostas claras pola empresa. E, bueno, evidentemente, con unha inversión deste tamaño, o que vai facer é transformar social e económicamente toda esta zona. Gracias, Ramón. Mi portuñol penso que ha sido muy bueno. Ok, gracias, Ramón. Ramón Velázquez, ele que é o gerente da Exlabesa, falar então deste projeto de 4 anos que vai com um investimento de 40 milhões de euros e que permitirá aumentar os postos de trabalho em 300 pessoas, ou seja, eles já têm 100, ao final destes 4 anos querem chegar com 400 postos de trabalho aqui nesta empresa no Concello de Sora.